han ayudado de manera desinteresada para poder llevar a buen cabo esta idea que tenía el equipo de normalización lingüística del colegio. En nombre del colegio y como director y representante del tráfico de profesores y de toda la comunidad educativa, agradecerle al señor don Ángel Roberto Gómez de la Cueva y a su mujer Leonor la colaboración que han prestado al centro para poder llevar a cabo este libro que hoy aquí presentamos. En nombre de todos le agradecemos de verdad su colaboración y su desinterés al prestarnos la ayuda sin la cual no hubiera sido posible esto. También comunicarles a todos los presentes en nombre del delegado de Educación, el señor Fraga Boullosa, y del inspector de zona, el señor González Albo, que no les ha sido posible su asistencia y quieren agradecer ellos también a esta gente que nos acompaña aquí su colaboración para poder hacer el libro. Ellos hoy han tenido un acto y les ha sido imposible acceder y venir a esta presentación. El colegio quiere agradecer, aparte del hermano y la cuñada del autor Carballeira, a José Manuel Cerviño Meira y a José Antonio Agulla Graña su colaboración, al igual que todos aquellos profesores del equipo de normalización y a los tutores de octavos del centro. Al mismo tiempo, también la colaboración de Dirección Xeral de Política Lingüística de la Xunta de Galicia, que con sus ayudas nos hacen posible estas publicaciones periódicas de la revista Candil, que esta vez se han engrandecido y honrado en poder publicar este libro dedicado a Carballeira, Cartafol de Poesía. Después de esto, pasar ya la palabra a una profesora del centro, miembro del equipo de normalización, para que haga la pequeña introducción de la obra. Gracias. Bueno, pois eu quero explicar un pouquiño de que dentro do proxecto de normalización lingüística un dos obxectivos pois é dar a coñecer un pouco o entorno onde vivimos, non? E que menos que se queremos dar a coñecer o entorno onde vivimos, pois lóxicamente non nos podemos esquecer dos seus persoeiros máis significativos que fixeron que eu pois tivese historia, non? E dentro diso, pois, pareceu-nos oportuno empezar pois por Xoán Carballeira. Non cabe dúbida que isto é un pequeno intento, que queda aí, que é un pequeno intento, pero que houve moitísimo esforzo e moito traballo, e que isto é unha pequena andaina na que estamos inmersos, que esperamos poder continuar e poder contar coa colaboración das persoas que necesitemos, e, lóxicamente, continuar neste que facer, dando a coñecer pois moitos máis persoeiros que están aí, que non por iso son menos importantes. O que pasa que empezamos por porque nos pareceu idóneo, levábamos moito tempo traballando nel, e por fin, bueno, pois agora acabamos de ver este libriño impreso, e con el creemos que os alumnos pois terán un coñecemento máis exhaustivo do que é Xoán Carballeira. Bueno, entón agora para facer o acto e para continuar, a cousa é moi sinxeliña, como é de esperar, porque pois a nivel de colexio, que non é unha gran institución, non por ser sinxelo e pequeno ten menos importancia e menos esforzo, sobre todo por parte dos alumnos que intentaron facer todo o posible. E agora, para continuar xa, un grupo de alumnos vai a facer unha pequena presentación da vida así moi de pasada de Xoán Carballeira, e a continuación xa unha lectura dunhas cantas poesías que tamén aparecen no libro, e, bueno, intentarán facer o mellor que poidan, non? Xa un aplauso para elas que van a empezar. Colabora en revistas como Vida Gallega e Céltica, en Bos Aires,
historia e gracias aos alumnos, pais e profesores, deuselle o nome de Xoán Carballera ao Instituto de Bueu, así como unha rúa na mesma vila. Daí que nós tomemos esa testemunha deste bueuense e presentemos desde o eido educativo a súa obra poética. Mariñas, alba na ría, dous espellos batendo esa corpía, ceo branca azul, mar azul e branco, no meio, unha gaivota, toda branca, unha praia, boca aberta, coa risa do mar, tinguida coa barba rebelde do binario, brancas velas, na tarde rosa e azul, fincadas espiñas na cara do mar a desangrar, horizonte, límite dos nosos ollos, onde comeza o misterio do mundo redondo. Lúa no ceo, lúa no mar, lúa de saudade, pensativa e sentimental, lúa chea en cor do mundo, ollo espía da noite. E a muiñeira que van brindando as estrelas nas aguas a compás, mar de cote esperto como meu afán, mar desnudo e forte como unha verdade, mar horizontado cal meus ollos de saudade, mar que enfora na tua ilusión a navegar, mar e terra nese viaxe na que faz, miña noiva logra de ollos verde mar, nesta fantasía tua realidade. No muíño, co rum cheo piso, vai fiando os ríos, do río, dos ríos, e a sol da cantiga, da fiada lírica, todo carabelo brinca, e a moco lericia, vei de voz de vista, a tracer a mediana mañana. As urdas distantes, íntomo abril das estrelas, voz insomne e nuda mar. Picaron 30 solpóns, enchendo a foz dunha gaita, furada da astronomía. As cousas perden o nome que sabe somente Dios. Relouca unha fantasía pitagórica de arenas, para pôr a compás coa noite os teus ollos, este e oeste, do máis segredo da rama. Cantiga da llama, cos ollos pechados e a boca pechada. A llama da terra latesa, saúda, e sube estas estrelas, vas no galalá, despois, caladiña, a negra e peito e o pensamento, como a vos un orballo caído do firmamento. Na puncha que no horizonte fan eco, o mar, co sol quedaron pechados os ollos da saúda. O verce dos pinos abala cun cantar, o meniño da saudade que estouba por orar. Saudade de vieiro, con el tú non camiñas, queda está atrás e estás diante, aló nas lesanías. Poetas galegos, a Ramón Cabanillas, a raza toda ergueita forte, a oliva nunha mau, a fouce noutra, e unha cantiga de arenas no peito que habrá de resoar na nosa historia. A Vitoriano Taibo, cantadeiro como un namorado, como un home, pensativo, Carballo zoador, aló, ante as ponlas, agachado, un niño. A Gonzalo López Avento, saudade de horizontes e un ancio sonoro de libertad. A voz insome no seu verso, no vento azul ceire do mar. Antonio Noriega Varela, forza centrípeda
a flor, a brete mafuse, brillan os regueiros e orballo nos valos. Velaí ven o sol. O pico da montaña coa neve co sol relumbra, e de lonxe asemella unha rapaza rubia co pelo escallado, erguíndose desnuda. A brete mai orballo nas mañás de Galicia sospira nunha saudade e outro chora morriña. Pásaros, unha bandadiña de pombas a voar, e nube branquiña das cai polo gran. Ao ouvirse do sole, as rayas no chan, as rulas contentas botanse a voar. E acóllese asiña ao quente nidal, o vere que a chuva as pon a picar. Nas corredoiras os pasariños, astros loureiros, fan os seus niños. Cal folla co aire, a cita inquieta, parece voando a bolboreta. Ao voar como lóstrego, as pardas anduviñas asemellan pedradas dunha maus escondida. Marina, a praia un amante, escrava do mar, bérralles, régales e vai navegar. Mariñeira do vento. Mariñeira do vento para un naufragio, meu corazón está cheo de sede. O mar se azul por laranxas, cosa que teñen teus ollos. Como a lúa de Aldán, o pano a curra. Abóndame a túa luz, a túa voz, sementeira de ronseles, para levar o compás dos pitagóricos anxos. Xa sei que te posan nelos na festa verde dos albres e faz buracos no ceo para unha subida de estrelas. Motivos da aldea. O vento é un paladín, cabalo de montana, fincando para diante e disposto a romper unha lanza. Retrata a rin do río, e é un choro se escoitas, as cousas cativas son loucas, e un tolo beilar, o mesmo cos vidros de Alfonso Castelao. Unha furia de luxuria, da tesa nos milleiros e o parral, está envolveita na estética, da barba fera e patética de Valdiplán. O vento montouse, cabalo dos montes, e batendo coa espora dos árboles simula un galope. O medo todo da noite está tremendo no can, ten o lobo o pelo espido de cara a lúa a ladrar. Nas cabezas dos mineiros alongados, engadillas e fantástica unha estrela, e enlutados pola noite, meten medo de compaña nos alargos das veredas, ergueito o sollo un árbol. Veleiro. O veleiro franciscán distíllese na oración moito será, como un verbo. Mergullas en silencios que en un soño decenlles variacións rensoeiras das ancianías. Veleiro, que abollaron os ventos e a lúa ancla a medianoite a mar de saudade e os ronseles, atigando os naufraxios das estantes. Ao voo do ceo, sunguido o verame clavarada de arelas, tiro o perfil redondo do mundo, con vado de horizontes, un xeito franciscán, tensiones sin azul, rima ao cero, rima ao mar. Gaita gallega, teño un fundeiro pros homes e un saúdo pras señoras, a sonrisa pros amigos e un bico pras boas mozas. De noite a miña rapaza ten medo, e para non o sentir o querer pasar a tallo, achegas o mundo a mí. Un palleiro nas lagoas, que non sei que diañas ten, que se avergonza Rosario cando pasa xunto del. Ten en Beluxo lindas nenas, co millor viño hai no encela. Co condenado de bueu ten que delos aproveita. Coa escurada mallo peixe, dicen algúns moi contentos, pero non saben que as estacas tamén mallan no pelexo. Alvariño o que hai no ío, o cantar da miña goxa e os ollos negros, feiticións, os ollos da miña moza. Morreulle o home a marica e botou no cemiterio. Morreulle despois o corpo e gastou no rondeiro. Con penas aguas calmiñas, lavadas da rebaleira, que non podría ser a onda
para poder chegar á perna. Moito me gusta o loureiro, a graña e a carrasqueira, mas entre todas as cousas gústame máis a cortera. Miña nai dou unha tunda por ir falar co rapaz. Se a ella lle hubieran dado, non sería miña nai. Agora matanse os porcos, San Martiño, Santo Bo, pero ti sabes que ainda quedan moitos que máis porcos son. Son choviño e o aturuxo, cousas de Garrido mozo, co que non bebe, nin canta e proba que non ten fornos. Ben, hasta aquí o pequeno recital de poesías e agora un grupiño de alumnas vai nos agasallar cunha peza tocada a gaita. Bueno, ahora para ir rematando o acto, quixéramos, si é importante o papel xornalístico de Xoán Carballeira, o que aquí presentamos, que son os seus poemas, quizá o máis importante sería coñecer un pouco máis da faceta humana de Carballeira. Para ello, pediríamos, en este caso, asaltando un pouco o seu irmán, si nos quixera facer unha breve semblanza, dicirnos algunha cousa que, inda que ele era moi novo, porque todos os irmáns era o máis novo e Carballeira era o maior, pois algo si nos pode decir que quere ou non quere. Que isto non estaba previsto, foi así un pouco o asalto. Que queredes que vos diga? Eu iba a Vigo a levarlle os artículos todos, escribíos tamén, que foi onde aprendín a escribir a máquina, que daquela escribir a máquina era unha cousa extraordinaria. E levaballe todos os artículos, traíos, e cando facía falta tamén trozar un pino, ele tamén me axudaba. E eu axudaballe tamén. E logo como é a cousa. Bueno, corrido, verdad? Pois é mellor eso.
Bueno, pois quero dicir, ante todo, que estou moi agradecido a esta xentiña deste colegio, e ao director e todos os demais componentes que hayan resaltado isto en memoria do meu irmán. Eu estou moi agradecido. E quero con isto que Bueu progrese, que vaya indo para adiante, que se vaya facendo máis pueblo. E a todos vós, pois un abrazo moi fuerte. A ver, pois, eu creo que o aplauso tiña que ser doble. Un, por habernos facilitado, como dicía antes doña Esther, o feito de poder facer o libro e darnos desde un principio todo tipo de facilidades sin preguntar nada. O primeiro que dixo foi sí, e despois comentámosle, pero o primeiro que dixo foi sí, e iso merece un moi grande aplauso para doña Leonor e para Ángel Roberto López de la Cueva. E bueno, xa como estamos un pouco asaltando a xente así un pouco imprevisto, tamén vou asaltar ao que xa lle podo chamar amigo Manuel Ríos, que foi compañeiro de Xoán Carballeira, compañeiro na vida normal e despois compañeiro tamén nos momentos máis difíciles, non? Foi compañeiro del tamén no Lazareto de San Simón. Bueno, se quixera decir algo, pois cedía a palabra, senón tampouco nos vamos a comprometer moito, non? Eu pouco vos podo dicir de Carballeira. Para falar de Carballeira facían falta días, non horas. Este home, ao frente da alcaldía de Bueu, deixou un exemplo que moitos copiaron máis tarde dele. Bueu, se Carballeira vive 5 anos máis, Bueu sería transformado, completamente transformado. O plan de Carballeira xa estaba en marcha de trasladar o asuntamento para aí, para a estacada, facer unha gran alameda e deixar coño urbanizar Bueu tal como ele o sentía. Pero as circunstancias e os homes que valían para facer un Bueu grande foron eliminados, entendes, porque non era Carballeira só, que se non tiña ao lado dele xente que colaboraba con ánimo como se fora a traballar para a súa casa. Así que non vos digo máis porque estou un pouco emocionado, entendes, e non podo seguir. Un abrazo para Carballeira, un aplauso grande, entendes, para os familiares que están aquí ao noso lado, que tamén sufriron as súas consecuencias. Pero vosotros imaginades o que sería vivir 32 días e mátame hoxe, mátame mañá ao lado dele. Pois así sufrímolo Manolo Ferrolán, o maestro Pacheco e eu. Naquele Lazareto, 32 días de martirio para todos, porque ahora, mentre funcionaba, cando chegaba o correo, entender, aquilo era lamentable. Pero bueno, hai que telo en conta, e todo se venceu, el non foi capaz de vencelo, porque ele estorbaba máis que non, entende? Así que, un abrazo para estes familiares, entendes, e vosotros, un abrazo tamén a todos, entendes, por colaborar e facer revivir a personalidade del que merece esa máis moito máis. Un abrazo. Un aplauso. E agora, un pouco para rematar o acto, vamos facer entrega simbólica aos componentes da mesa dun libro de Carballeira que aquí o tendes, e despois facilitaremos pois, os representantes dos colexios, APA,
Concello e todas aquelas persoas que están aquí acompañándonos. Tamén os alumnos do oitavo poderán telo despois ao chegar ao colexio, pois xa comentaremos faremos a forma de repartir, non? Este é o texto, este é a portada, mellor dito, e, bueno, inda que é pequeno, casi mellor é que o vexades na man, e para iso vamos a... Doña Esther vai facer entrega simbólica aos familiares a Manolo Ríos dun exemplar, e con isto rematamos o acto. Moitas gracias e un aplauso para eles. Bueno, inda que con todo o que estivemos comentando lembreime de manifestarlo, inda que non de sentilo, darles gracias a todas aquelas persoas que fixeron posible o libro, porque son máis dos que se citaron. Daros conta que para facer, inda que sea un folleto pequeno, son en principio moitas as montañas que hai que ir allanando. Agradecer a todos aqueles que de algún xeito estades aquí, refírome representantes colexios, APA, Concello e todos os que nos acompañades. Un aplauso para eles tamén. Antonia. Le llevo los niños de Antonio, sí. Ale, ¿dónde estoy?